Despois de 3 anos sen celebrarse, primeiro pola irrupción da Covid e despois polos incendios, regresa o Trail dos Indios Castelo de Vitres, que organiza o Club Tribo Trail. A cita terá lugar o domingo 17 deste mes de setembro. Constará de 2 percorridos, un de 25 km e outro de 14, con niveis de dificultade media alta. Plantexamos 2 circuitos, o primeiro deles o grande de 24 km, 24,3 km, con 1.400 e pico metros positivos, e un curto para a xente menos iniciada, pero que é un trail realmente moi bonito, de 14 km, con aproximadamente 700 metros de desnivel positivo, que é bastante duro para o que é unha proba desas características. Como a novidade nesta edición, a proba estará homologada pola Federación Galega de Montañismo, para poder incluíla xa de cara a vindeiros anos en probas oficiais. Este ano quixemos dar un pasiño máis, tamén con colaboración do Concello e homologar a carreira coa Federación Galega de Montañismo para poder optar o ano que ven a seguir medrando e intentar ser unha das probas que conforman a Copa Galega de Carreiras por Montaña ou, por que non, pois, acoller algún dos campeonatos da Federación Galega de Montañismo. Dende a organización e tamén dende o Concello, que colabora na realización deste trail, animan a participar na proba, que transcorrerá na súa maior parte pola Serra do Barbanza, por paraxes de gran beleza, como é o caso do propio Castelo de Vitres. Animar a todo o mundo, por favor, a que veña, que participe, que vamos a facer unha gran festa, que nos lo vamos a pasar moi ben, e que tanto o recorrido corto como longo son preciosos cunhas vistas espectaculares, o sea que animarvos a todos a vir a coñecer este monte da zona. Dispútase pois na Serra do Barbanza, nas partes máis altas do monte, é unha proba moi dura, pero como ben decía Bea e Xosé María, tamén moi bonita, non? Por as vistas que temos desde o noso Concello, o mítico Castelo de Vitres, que tamén o defineu antes Xosé, e, por suposto, animar creo que ainda están as inscripcións abertas, non? Para poder facelo. Agárdase unha participación próxima aos 200 atletas. As inscricións estarán abertas ata o mércores 14 de setembro, podéndose realizar a través da web de Masma Sports. O prezo da inscripción será de 25 € para o trail longo e 15 para o curto.